A Mancomunidade do Salnés iniciou a súa andaina en Fitur 2026 co foco posto na China. O organismo comarcal organizou un acto nun restaurante do centro de Madrid o que asistiron o embaixador chinés en España e empresarios turísticos e doutros sectores clave. Para nós é unha oportunidade. A comarca do Salnés somos conscientes de que hai un número moi importante de turistas e de visitantes, sobre todo nos meses de julio e agosto, tamén en junio e no mes de setembro, pero nos apostamos precisamente por desestacionalizar e ao mesmo tempo tamén internacionalizar. O mercado chinés é especialmente atractivo para o Salnés porque acostuma a viaxar fora de tempada alta, favorecendo a desestacionalización. É un turismo que desde logo non vai vir en agosto, non vai vir en xullo, que xa temos turismo suficiente. É un turismo que busca gastronomía, que busca costumes, que busca cultura. É un turismo que busca disfrutar logo de gastronomía, de viño, de marisco, de peixe. A Mancomunidade presentou varios produtos turísticos poñendo o foco no slow business, pensado nun perfil que quere gozar dunhas vacacións sen desatender o seu traballo. O Salnés Slow Business o que pretende é ofrecer unha serie de recursos para que altos executivos ou grandes empresarios podan seguir traballando pero dunha forma diferente. E nós temos todos esos recursos no Salnés. O Salnés dispón de unha gran cantidad de oferta que vai a resultar moi atractiva, que nos aglutinamos neste proxecto Salnés Slow Business. O Slow Business é un dos produtos máis atractivos, pero sobre todo poñer en valor todo o que temos nesta comarca. Podemos falar dunha paisaxe, podemos falar dun patrimonio, podemos falar da gastronomía. Atractivos que chaman a atención do visitante chinés, en especial a nosa gastronomía. Más chino, turismo chino, tiene oportunidad de degustar y venir a probar y pronto esa gastronomía llega a los consumidores chinos. O presidente da Mancomunidade aproveitou o acto para convidar a visita ao Salnés o embaixador da China en España, unha visita que se podería producir este verán na compañía do tecido empresarial chinés. Ha entendido la invitación al embajador, ha expresado el embajador con mucho gusto, va a visitar. Pues seguramente nos vamos a acompañar tamén. A este acto tamén asistiu o presidente da Deputación de Pontevedra, que apuntou que a estrategia da Mancomunidade vai na liña da do organismo provincial. O papel que leva xogando a Mancomunidade, que nos últimos tempos se incrementou hacia as posibilidades de atraer chinos aquí, e máis tamén a parte empresarial, que é importante por vai na nosa liña. Acompañando o presidente tamén estiveron o vicepresidente Rafa Domínguez e o deputado Javier Tourís. No encontro estiveron representados os 9 concellos da comarca coa presenza de alcaldes e concelleiros.